O Teatro Principal vestiuse esta mañá de gala para acoller a entrega dos premios Cidade de Pontevedra. O xurado decidiu que este ano a galardoada na categoría de persoa física fose ela. Pontevedresa de nacemento, Rosario Álvarez conseguiu romper un teito de cristal e converterse na primeira muller que preside o Consello da Cultura Galega. Ose ela fixo unha recreación da cidade que a viu nacer e incidiu na importancia de poñer en valor as nosas raíces. Tiña raíces, fonda raíces na cultura tradicional galega, raíces pontevedresas, e axiña puiden comprobar que poucos lugares podían dalas tan fondas, tan firmes, tan diversas e tan orixinais. Daí nace o meu amor pola cultura popular e pola lingua da xente, o meu interese e dedicación ao patrimonio inmaterial, sobre todo lingüístico, como creación colectiva de milleiros de homes e mulleres anónimos ao longo da historia. Na categoría de persoa xurídica, o premio foi para Asdenga. A Escola de Deseño e Dirección Creativa en Moda leva 20 anos traballando para situar a Pontevedra no máis alto deste sector, xusto a carón de outros centros de Tokio, Londres ou Milán. A encargada de recoller o galardón foi a súa directora. Lola Dópico asegurou que este premio será un novo impulso para seguir evolucionando e medrando. Este Premio Cidade de Pontevedra danos novos azos para continuar a construir canles de colaboración e diálogo con axentes académicos, sociais e empresariais, para desenvolver novas sinerxias coa industria da moda e con outras institucións académicas, museísticas e culturais. Recibimos este premio como unha renovación da demanda que a cidade nos fixo ao inicio da nosa andadura e que sigue vixente, ir sempre un paso máis alá na construción da cultura do deseño e a innovación a través da formación, a investigación e a divulgación. Audacia, talento e orgullo. Estas foron algunhas das palabras empregadas polo alcalde de Pontevedra para definir as dúas galardoadas. Para evolucionar como individuos e como sociedade precisamos de persoas que estean dispostas a darlle a volta a todo, que saiban aproveitar a nosa historia, a esencia da nosa cultura, das nosas tradicións e da nosa memoria para facela evolucionar, actualizala e dar solucións ás demandas e ás necesidades do noso tempo. En Pontevedra, neste camiño, levamos investido moitos esforzos nos últimos anos. Por iso, sabemos que é o traballo, a constancia e a audacia necesaria para acadar a excelencia sempre ben acompañada moitas veces de sacrificios, sinsabores e renuncias personais. A emoción e a ilusión estiveron presentes durante todo o acto, o cal pechou coa interpretación do himno galego do grupo de gaitas Os de Algures.